Os municipios de Esgos, Larouco, Oimbra, Porqueira, Taboadela, A Teixeira, Vilariño de Conso e San Xoán de Río, concello líder do proxecto, forman parte do plan de localización dos ODS. A Estrategia 2030 pretende deseñar a axenda rural e urbana en cada un dos concellos a través dun proceso colaborativo de localización conxunta dos obxectivos e metas dos ODS. O impacto rural é clave en Europa hoxe en día, pero o problema é a pouca visibilidade ou os escasos medios que ten. Europa ten un 80% do seu territorio rural. O impacto do rural na Axenda 2030 é indiscutível. O que acontece é que moitas veces isto non se visibiliza. E non se visibiliza porque non temos ferramentas adaptadas a contextos pequeniños, como os municipios de menos de 20.000, de 10.000, de 1.000 habitantes, como temos hoxe aquí, verdad? Non temos ferramentas que nos sirvan para a nosa escala, nin temos moitas veces nos concellos o personal técnico experto para poder axudar aos líderes e as líderes municipais para poder acometer esta grande estrategia. Por outra parte, o alcalde de San Xoán de Río, José Miguel Pérez, destacaba a problemática de gran diferencia de turismo que sofren os pequenos municipios en verano comparando con inverno. Cada concello dos nosos é diferente e ten uns problemas particulares diferentes, pero ao final todos temos os mesmos problemas, que é a dispersión, a despoboación, a falta de vivenda, e que a xente que ven fora, e que temos cada vez máis marcados dúas épocas. Unha época é no Brao, no que todo parece no mes de agosto, todo o mundo feliz, temos os pueblos cheos como fai 40 ou 50 anos, e outra realidade no inverno.